O Val de Lemos está situado ao sur da provincia de Lugo, facendo de límite coa provincia de Ourense, onde o río Sil sería a fronteira con esta provincia. No mapa de situación do Val diríase que o Val de Lemos está rodeado polos concellos de Caurel, Puebla de Brollón, Incio, Sober, Sabiñao, Ferreira, Caurel, Quiroga e San Clodio. O concello de Monforte esténdese en máis de 200 km cuadrados, con pouco máis de 20.000 habitantes. O Val é unha cubeta chea de materiais arcilloareosos, o que fai do Val un lugar moi apto para a agricultura e a gandeiría. A parte máis baixa desta cubeta está a 298 metros sobre o nivel do mar. E no medio do Val atopas un montículo no que se asenta o conxunto artístico monumental de San Vicente do Pino. Na lareira deste montículo estivo localizada a antigua cidade de Monforte, da que hoxe queda unha boa representación. A agricultura e a gandeiría foi a base do sustento do noso Val e aínda sigue tendo un importante peso na economía do Val, e para elo construíronse importantes estruturas como embalses, canais, invernadeiros, maquinaria e viñedos. A agricultura complementase coa gandeiría tendo importantes e modernas explotacións: gando vacuno, porcos, ovellas, polos, etc. Desde os tempos dos romanos, no Val de Lemos e arredores, explotáronse xacementos de ouro. Posteriormente explotáronse amplamente, ata os nosos días, xacementos de pedras, como o granito e o mármore. En moitos lugares explotouse tamén, e procesouse, o mineral de ferro. A principios do século, coa construción do ferrocarril, Monforte deu un gran despegue. Así pódese decir que nos anos 60, había traballando no ferrocarril en Monforte máis de 3.000 obreiros. Todo o texido industrial está alimentado polos importantes embalses situados nos ríos Sil e Miño, que producen electricidade, como Belesar, San Esteban e Peares. Hoxe, o sector máis importante no Val de Lemos é o sector servicios, e contamos cunha boa infraestructura. Así temos en educación 5 centros de ensino primario e ESO. Temos un hospital comarcal e 2 clínicas privadas, tendo así cubertas casi todas as especialidades médicas. En esparcemento turismo temos xardíns, fontes, o río Cabe e a Ponte Vella, o Museo das Clarisas, os Escolapios
e o Castelo de San Vicente. Nos arredores podemos disfrutar de paisaxes e monumentos moi variados. Tanto en Monforte como nos seus arredores, aínda son famosas festas e romarías. Monforte é o centro dunha ampla comarca, aonde acuden multitude de persoas de todas as edades a divertirse. Como pode verse, o Val de Lemos é unha comarca cun gran atractivo, a cal se pode visitar en calquera época do ano. É ben seguro que poderá disfrutar e convivir coas súas xentes, que sin lugar a dúbida é o mellor de todo o noso val. E para elo, conta cunha ampla oferta de aloxamentos, con hotéis, hostais e casas de turismo rural, todas elas con bo servicio e mellor trato. And if we